Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos? Ben. E vos na casa, preparados para comezar? Imos alá. A ver, eu sinto unha persoa moi afortunada porque teño a sorte de que convertín a miña paixón, que era o baile, na miña profesión. Encántalle bailar, traballa dando clases de baile, entonces eso é maravilloso. Despois, bueno, tamén lle gusta salir na tele, esas cousas todas. Tamén fixo algún programa, sobre todo a partir do confinamento. Está genial tamén ter a oportunidade de facer cousas divertidas e diferentes. Porque comunicar ca xente é unha cosa que lle fascina. E por riba, gustache, estás traballando neso, eso é unha maravilla. Imos cara ao lado, acercando a orelliña aí. O ombreiro, movimentos suaves. Ahora imos aí de arriba a baixo, acercando o queixo ao peito, suave cara atrás. Vamos ahora cos ombreiros, dibuixando círculos. Bueno, todo ben, rapaces? Ben. Ben. Con ganiñas de comezar, entonces, non? Ou Sí, estamos aí porque- a algunha maniota, algunha doenza? Mariotas hai, pero Cambiamos? fai un frío que casi é mellor Sí, comezar estes días e ben botalo frío por fora. aquí, a verdade que sí. Tampouco fai tanto. Bueno, Pero bueno, A min encántame O valiente. Xa estamos nós para quitar o frío e rápido entramos en calor. Más na cintura, imos alá. Bueno, para ahora que falades do frío, para entrar en calor, que tomades? Un té, café, que vos gusta tomar? Cambiamos. Café, sí, co leite, quente, Te macha. moi quente. Té, macho, eu O eso... tema cheo verde. Sí. Eso non o probé nunca, macho, creo que non me vai a gustar. Xuntamos as pernas. Eu de infusións nada. Ese mezclase con leite, non? Sí. Pois está rico, pois eu era moi cafeteira, pero como ahora non podo tomar nin cafeína nin leite, pois... Mi madre, Pulsos pobre. e nocellos. Pois te Tira aí macha. Polo camiño. É que eu tamén creo que non me vai gustar moito o te macha, Ai, se non pero... probades non o Adentro. sabedes. Pero que sabes? Eu son de café con leite. A ver, hai quen se pode decir que sabe un Cambiamos pouco de a pé. erva. Pero é certo que cando lle colles o gusto, pois está... Hacia dentro. Está ben. E non todos os tés matcha saben iguais. Por mañá traino. Eu té, a veces tomo té, pero son máis de café. Pois eu agora son moito de té matcha, xa dixen outro día que era unha moderna, porque a ansiedade e o café non se levan moi alá. Sempre fun de café. O que pasa en que entre a intolerancia á lactosa, a cafeína, etcétera, pois agora tomo café sen café nin leite, porque un café descafeinado con leite vegetal. Leite de vaca. Non esos leites que eu nunca vin que ordeñaran a avea, ni nada deso. Ben, unha vez que collemos a esteira, colocámonos en riba dela, imos a empezar co quecemento, imos a facer o gato can, que xa sabemos como vai. Colocámonos en cuadrupedia, mans separadas a anchura dos ombreiros, xeonllos separados a anchura das cadeiras e imos alá en can, mirando frente, sacando o cuño hacia fora, en gato, miro cara ao umbigo e vértebras apuntan ao teito. Imos aí cambiando unha e outra. Collo aire ao frente e soltamos mirando cara ao umbigo. E última. Moi ben. Seguimos traballando en cuadrupedia e agora imos a facer pequenas torsións. Imos co brazo extendido, bon, meto por debaixo do outro e abro cara arriba, vale? E cambio, bon, un lado e outro, abrimos ben o peito e cambiamos. Eso é, moi ben. Moi ben, e última. Mira, eu xa vou notando que melloro na torsión. Do brazo que teño mal. Perfecto. E agora imos a seguir elevando a temperatura do corpo. Agora imos a traballar en isométrico. Imos a levantar os xeonllos do chan. Mantemos aí uns segundiños e aguantamos aí espalda reta. Embigo cara adentro. E aguantamos aí 30 segundiños.
repartindo ben o peso do corpo. E aí que xa dominamos esta posición, xa o fixemos máis veces, xa está máis que dominada, así me gusta. Mantemos aí. Facemos ben a respiración, exhalo, botando ben o umbigo cara adentro. 3, 2, 1, moi ben. Relaxamos atrás. Primeiro paseimo descafeinado, pero despois, mira, apareceu isto. Está moi rico, dache enerxía. Eu co meu aerochino fagolle un montón de espuma e feliz de la vida. Moi ben, o que imos a facer, imos a coller os halteres de man, imos a traballar co corpo apoiado no chan, pernas flexionadas, collemos halteres, aquí formando ángulo de 90 grados, cóvados á altura dos ombreiros, collemos aire aquí, exhalo, xunto arriba. Veño collendo aire, flexiono, exhalo, solto arriba. Eso é, imos, arqueamos aí a espalda, collemos aire, soltamos arriba, vale? Intentamos aí que a parte superior da espalda apoiar forte contra o chan, arqueamos aí a zona lumbar, eso é, abrimos ben e arriba xuntamos. 8, 9 e 10. Ben, relaxa uns segundiños. Ben, hoxe cheguei con enerxía e hoxe mellor. Así que, bueno, polo de agora ben, pero tampouco canto victoria. Imos a facer unha segunda serie. Juntamos as escápulas contra o chan, collemos aire e soltamos arriba. Activamos o peito. Levamos o umbigo cara adentro, cada vez que estendo brazos. Van 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, relaxamos uns segundos. Bueno, a segunda repetición sempre se fai un pouquiño costa arriba. Para que me entendades, brazos abertos, collemos aire, exhalo e vou a xuntar arriba, vale? Entón, o que vou a facer é, abro os brazos, os antebrazos miran cara arriba, collemos aire, exhalamos, xuntando arriba. E volvo collendo aire, exhalo, xunto arriba. Separo a zona lumbar do chan, apreto ca zona superior da espalda a esteira, sacando o peito cara fora. Van 5, non? Sí. 6, 7, activamos ben o peito e apretando o peito todo o exercicio. 8, 9 e 10. Relaxamos. Ben, sí, xa estou ben cos 2 quiliños. E ademais o rotador vai mellorando, así que estou moi contenta. E volvemos a comezar con este exercicio. Collemos aire, abrimos brazos, colocámonos ben, arqueamos ben aí a espalda, collemos aire, soltamos arriba. Como imos? Imos. Ben, Ben. imos. Brazos semiflexionados. Van 6. Van 7. 8. 9. E 10. Perfecto. Hoxe gustou a clase, sí, porque tiran os exercicios, porque os facemos como correctamente, claro. Con este peso xa empezou a tirar, sobre todo nas aperturas. Gustoume moito, a verdad. Imos a repetir estes dous mesmos exercicios, pero ahora con ponte de glúteo, vale? Ímolo a combinar. Entón, pés separados a anchura das cadeiras, talóns cerca dos glúteos, activando sempre os glúteos aí arriba, a pelve ben colocadiña,
o cu ben apretadiño. Ahora imos a coller os halteres, flexionamos os brazos como estábamos antes, formando ángulo de 90 grados, mantendo aí, vale, que non vai o cuño cara abaixo. Aguanto aí e imos a facer 10 repeticións. Collemos aire e xuntamos arriba. Eso é. Embigo cara adentro, activando tamén a zona do peito. Temos que notar o traballiño aí no peito. Cando xuntamos arriba os halteres, tentamos aí xuntar o pectoral. Van 7. Mantemos o cuiño arriba. Eso é, Noemi. 8. 9. E 10. Baixamos. Eu hoxe quedei sorprendida porque costoume, pero tampouco se me atragantou a clase. Estes gustaronme, hai outros de tríceps que non, pero este sí. Estades moi caladiños. Estamos concentrados. Así me gusta. Chispa. Ben, volvémonos a colocar, brazos flexionados, formando ángulo de 90 grados, talóns cerca dos glúteos, pé separados a anchura das cadeiras, subimos o cu, apretamos aí, elevamos pelve, collemos aire, exhalo, arriba. Aí, activando os glúteos, levando o embigo cara adentro cada vez que exhalo, e tamén activando a zona do peito. Concentrámonos nesa zona. Apretamos ben cando chegamos arriba. Cantas van? 8. Esta. Sí, van 8. Sí, 9. 9. 9, veña, unha última. E 10. 10. Perfecto, moi ben. Chegoulle ben, sobre todo en algúns exercicios, entonces non se podía falar moito porque se non perdías forzas non podía ser eso. Seguimos cun ponte de glúteo, abrimos peito e xuntamos arriba, vale, abrimos aí os braciños. Entón, preparámonos, abrimos ben os brazos, collemos, elevamos a pelve cara arriba, apretamos glúteos, collo aire aquí, activando xa o peito dende aquí abaixo e xunto. Embigo cara adentro, 2, 3, 4, os brazos semiflexionados, 5, fixadevos que os halteres de man non tocan o chan, vale? 6, 7, tocan os meus cóbados e volvo a subir porque teño os brazos semiflexionados. 8, 9, e unha última, e 10. Ben, baixamos, imos a relaxar uns 10 segundiños. Estás concentrado en empuxar os brazos para arriba e tamén o cu para arriba e o cu a veces, pois baixa, o meu baixa moitísimo máis. Volvemos a coller os halteres, volvemos a abrir os brazos, mira cara arriba, os antebrazos cara arriba, talóns separados cerca do cuiño, pés separados a anchura das cadeiras, subo pelve cara arriba, apretando glúteos, collemos aire, soltamos arriba. Van 2, 3, 4, 5, eso é. 6, 7, 8, 9, e imos pola última, e 10. Perfecto, moi ben. É verdade que hoxe foi unha combinación distinta, non? Porque había que arquear o peito, despois volvelo a pegar contra a colchoneta, que antes o facíamos de pé, e creo que hoxe a xente vai ser moito máis consciente do movimento porque temos o chan de referencia. Así que estean pendentes deste movimento que hoxe axuda. Ahora imos a traballar boca abaixo, vale? Quédanos todos os exercicios. Imos polo primeiro, e o primeiro que é en posición de táboa, o que imos a facer é intercambiar as táboas, imos a facer nesta posición e von ir apoiando os antebrazos e as mans, vale? E von unha, así, deste xeito,
Intercambio unha e outra. De acordo, Estrella? Sí, mira, Sí. vou na facer co xeonllo, sabes, porque teño medo. Vale, exacto. Nos costa moito así. Claro. Xollos apoyados é o mesmo. Menos intenso, pero seguimos traballando. De acordo? Son 30 segundiños de traballo. Imos alá. Comezamos cas mans debaixo dos ombreiros, tiramos ben as pernas, senón apoiamos os xeonllos no chan, e imos apoiando antebrazos e as mans, eso é. Vixiamos que o cu non apunte cara arriba, sempre en posición de táboa. Imos aí 30 segundiños. Eso é. Apretando ben, embigo cara adentro. Traballo de ombreiro, de peito, de todo o corpo en sí, porque está a traballar todo o corpo, o core. E última, moi ben, xeonllos ao chan, relaxamos atrás. Ánimo, que só nos queda un exercicio, de acordo? Como imos? Ben. Ben. Menos mal que só queda un exercicio. Cando acabamos quero te máis, mira ti. Sí, mira. Sí. Mais ou menos? Pois eu quero che toda a sesión, Estrella? Bueno, Ben, ahora, imos co último, vale? Seguimos traballando en táboa e agora o que imos a facer é, ca man contraria, toco o ombreiro contrario. Este exercicio, de acordo? Imos 30 segundos, se nos costa moito así, xeonllos ao chan, estou tocando, vale? Veña, nos preparámonos na casa, estiramos ben as pernas, o corpo, máis separadas a anchura dos ombreiros e imos alá, imos tocando. Eso é. Envío cara adentro, reparto ben o peso do corpo. Eso é. Ese cuiño non é... Aí, perfecto. Últimos segundiños. 3, 2, 1. Perfecto, xeonllos ao chan. E relaxamos atrás. Moi ben, bo traballo, xentiña. Relaxo atrás. Onde vos tiraba máis este exercicio? Onde notabas o traballo? Que vos costaba máis? Nos ombreiros. Nos ombreiros? E, por exemplo, nos tríceps? É un abdome. No abdomen, ves? A cada un lado diferente. Outro nas orellas, outro nas... As orellas tamén. Ben, imos ahora levar a estirar a zona do abdomen. Separamos a pelve do chan, abrimos o peito, estiramos as pernas, máis anchura dos ombreiros, abrimos aí. Abrimos ben o peito, levando os ombriños cara atrás. Perfecto. Despaciño, ímonos a colocar de pé. Ben, imos estirar aí os ombreiros. Acercamos a nós o brazo. Cambiamos. Imos a estirar que ven sendo ombreiros, tríceps e un pouquiño o peito, vale? Que é o que traballamos hoxe. Ben, imos a tirar dos tríceps cara abaixo e do cóbado. Eso é. Bueno, estuveron moi caladiños estes hoxe, non sei se é bo ou malo. Cambiamos. Que? Será bo, será malo? Algo tramades? Hoxe estuvo ben, estuvo ben. Eso é que traballamos. Bombas, ni nada deso. Pero complicas a cousa se non nos concentramos tamén. Moi ben, agora agarramos atrás e abrimos aí, elevando os brazos o que poidamos, aí abrindo ben o peito. Últimos segundiños. Recordade, na casa podedes tirar todo o que queirades. Moi ben, damos por finalizada unha sesión máis aquí en Pulso Activo. Moitísimas gracias por estar un día máis con nós. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, porque o corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben.